Ben, boas tardes, vamos a dar comenzo a este pleno ordinario do 31 de marzo que ten os seguintes puntos. En primeiro lugar, dou conta dos decretos emitidos desde a última sesión plenaria, así mesmo dou conta dos acordos adoptados na Xunta de Goberno Local por delegación desde a última sesión plenaria. E se xa pasamos á parte resolutiva, temos en primeiro punto a aprobación da acta da sesión anterior, temos unha acta que corresponde a do día 3 do 3 do 2025. Algún comentario que facer? Non? Votámosla, polo tanto, votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 2, e este é o expediente 919/2025, ditamen da moción do Grupo Municipal do BNG a proposta da Plataforma SOS Sanidade Pública para solicitar o apoio á manifestación do día 6 de abril de 2025. Para dar conta da Comisión Informativa ten a palabra o señor secretario. Na Comisión Informativa Xeral realizada no día de hoxe, ditaminouse con un voto a favor do Bloque Nacionalista Galego e 8 abstencións, 4 do Partido Socialista, 2 do Partido Popular e 2 de Esquerda Unida, a moción do Grupo Municipal do BNG a proposta da Plataforma SOS Sanidade Pública para solicitar o apoio á manifestación do día 6 de abril de 2025. Moi ben, moitas gracias. Pois para defender a mesma ten a palabra o señor Noia. Boa tarde a todos. Expoño os motivos. A Plataforma SOS Sanidade Pública de Galicia, despois da gran manifestación celebrada cun enorme éxito en Vigo, organizada pola Plataforma de Vigo e o resto das plataformas da área sanitaria, acordamos convocar unha nova manifestación en Compostela o día 6 de abril ás 12 horas desde a Alameda, dada a nula resposta da Xunta de Galicia e da Consellería de Sanidade as reivindicacións que expuxemos de incrementar os recursos, mellorar a organización e o funcionamento da atención primaria, reactivar e aproveitar plenamente os recursos dos hospitais públicos para afrontar o incremento das listas de agarda e frear a deterioración e desmantelamento e privatización de todo o sistema sanitario público galego por parte do Partido Popular Galego. As organizacións que formamos parte desta alianza social e profesional consideramos fundamental o apoio dos concellos como a administración máis próxima aos problemas da cidadanía e pedimos o apoio ás reivindicacións que expoñemos de maneira consensuada. Máis atención primaria, centros de saúde e PACs dotados de persoal suficiente de todas as categorías, ben equipados, accesibles en 24-48 horas como máximo, consultas presenciais a solicitude do paciente, reorientar a atención primaria á promoción, prevención, traballo comunitario e participación social. Máis atención hospitalaria, utilización plena dos recursos instalados en hospitais mañán e tarde, recuperar recortes nos hospitais comarcais, acabar coa política de concertación coa privada, restitución ao sistema público dos centros privatizados, plans para reducir listas de agarda e a non ocultación das mesmas, acabar coa precariedade laboral e recuperar a exixencia da dedicación exclusiva do persoal médico. Máis sanidade pública. Incrementar o orzamento sanitario público, plan de saúde galego que adapte os recursos ás necesidades, recuperar os servicios privatizados e as áreas sanitarias pechadas, potenciar a saúde pública para combater as posibles epidemias para a saúde. Por todo exposto, o Grupo Municipal do BNG solicita á Corporación Municipal do Concello de Ogrove a aprobación dos seguintes acordos propostos pola Plataforma SOS Sanidade Pública. 1. Apoiar as reivindicacións da Plataforma SOS Sanidade Pública. 2. Instar ao Goberno Municipal a difundir a través dos medios ao seu alcance a manifestación convocada pola Plataforma SOS Sanidade Pública do día 6 de abril en Compostela e a facer un chamamento ao conxunto da veciñanza para que participe nela. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Intervención, señora Teno. Sí, boas tardes a todas e todos. Nada, como non podía ser de outro modo, Esquerda Unida apoia por completo as reivindicacións feitas pola plataforma SOS Sanidade Pública de Galicia e, lóxicamente, fai un chamamento a que a nosa veciñanza e a cidadanía galega en sí pois acuda a esta manifestación do día 6, pero sí que non podemos pasar por alto unha pequena
bueno, pues que estamos vendo que sucedeu que é que nos últimos anos pois as mocións que viñan como plataforma de SOS Sanidade Pública Galega se presentaban conxuntamente entre os tres partidos que formamos parte da mesma, o Partido Socialista, o Esquerda Unida e o Bloque Nacionalista Galego. Denta vez non sucedeu, bueno, estamos acostumbrando a este tipo de situacións, pero botou en falta que non houbera unha coordinación para que esta moción viñase presentada pois, conxuntamente, como ven, nos últimos anos polos tres grupos políticos que nombrei antes. Nada, o importante é xuntarnos e unirnos en defensa da sanidade pública do noso país, co cual, lógicamente, vamos a apoiar a proposta e, repito, animamos a veciñanza a acudir o día 6 a Santiago. Nada máis. Moitas gracias. Alguna intervención máis? Pois pasamos, polo tanto, a votar esta moción do BNG, proposta da Plataforma SOS Sanidade Pública para solicitar o apoio á manifestación do día 6 de abril 2025. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por maioría. Pasamos agora ao punto número 3, expediente 917/2025, ditamen da moción do Grupo Municipal do BNG para amosar o rexeitamento do pleno ao proxecto de construción da macrocelulosa de Altri en Palas de Rei. Para dar conta da comisión informativa, cedo a palabra ao señor secretario. Na comisión informativa xeral realizada no día de hoxe, con un voto a favor do Bloque Nacionalista Galego e 8 abstencións, 4 do Partido Socialista, 2 do Partido Popular e 2 de Esquerda Unida, ditaminouse favorablemente a moción do Grupo Municipal do BNG para amosar o rexeitamento do pleno ao proxecto de construción da macrocelulosa de Altri en Palas de Rei. Moitas gracias. Para defender esta moción ten a palabra o señor Noia. Sí. Exposición de motivos. O proxecto de construción da unha macrofactoría de pasta de celulosa no Concello de Palas de Rei, impulsada pola Xunta do Partido Popular e a empresa portuguesa Altri, encendeu todas as alarmas da sociedade galega cando se soubo que a empresa escollera Galiza para se instalar como segunda opción, unha vez que non lle era posible facelo en Portugal. Nun primeiro momento, presentouse este proxecto como unha iniciativa centrada na produción circular de fibras textiles, mais pouco despois púidose comprobar que o propósito real era a fabricación de pasta de celulosa soluble, máis do 70% da produción, destinada en gran parte á exportación. Este proxecto industrial tería consecuencias devastadores para o territorio e o medio ambiente, non só na comarca da Ulloa, senón tamén en toda a ría da Arousa e nas localidades que se abastecen do río Ulla. A extensión da factoría, que ocuparía 366 hectáreas e que prevé a ocupación de case 1,5 millón de metros cadrados, incluindo unha chimenea de 75 metros de altura, tería un impacto paisaxístico irreparable. A nova factoría requeriría inxentes cantidades de auga do río Ulla e provocaría verquidos de augas residuais altamente contaminantes, o que afectaría á calidade das augas e á biodiversidade tanto do Ulla como da ría da Arousa. A actividade económica e o emprego na zona tamén sufriría un impacto negativo que non se compensaría para nada coas promesas e cantos de serea da Xunta de Galicia sobre a posible creación de emprego desa empresa pasteira. O mesmo acontecería coa economía e os sectores produtivos de toda a ría da Arousa, pois a vertedura de 30.000 metros cúbicos diarios de auga contaminada tería unha afección clarísima na calidade das augas dunha ría que xa está vivindo neste momento unha crise productiva sen precedentes. O impacto ecolóxico deste proxecto é alarmante, dado que a zona que está en proceso de ampliación da Rede Natura 2000 e alberga hábitats e especies en perigo de extinción. As emisións contaminantes representarán un risco para a saúde pública, a calidade dos solos e o uso residencial na área circundante. Ademais, o proxecto ameaza a protección do Camiño de Santiago e outros bens culturais da contorna. Unha nova pasteira no corazón de Galicia agravaría o grave problema que xa sofren os montes galegos, condicionando aínda máis a política forestal e afondando na expansión descontrolada do eucalipto, cando o que realmente se precisa é reverter a situación xerada polo modelo da Xunta do PP da man de Ence na ría de Pontevedra. A Xunta de Galiza do PP vende outorgarlle a este proxecto a autorización de impacto ambiental, consumando así unha traición a Galicia sin precedentes,
poñendo por diante dos intereses da sociedade galega os seus intereses propios e os dunha empresa portuguesa, da que, ademais, é socia a exconselleira de Medio Ambiente, Beatriz Mato. A pesar disto, o proxecto de Altri aínda non conta coa luz verde ambiental. Faltan procesos decisivos como a autorización ambiental integrada ou a concesión da captación de auga no encoro de Portomouros, entre outros. É agora cando máis compre que o conxunto da sociedade galega se movilice e reitere o seu rexentamento rotundo a un proxecto que atenta de forma clara contra a saúde e o futuro de miles de galegas e galegos. Polo anteriormente exposto, o Grupo Municipal do BNG do Concello do Grove presenta para a súa aprobación polo Pleno da Corporación esta moción, propoñendo a adopción dos seguintes acordos. 1. Expresar a oposición da Corporación á megacelulosa contaminante de Altri, dado que perpetúa un modelo de dependencia e explotación, fomenta a expansión da plantación de eucalipto e ocasionaría diversas repercusións negativas para todo o país, para as comarcas próximas á megafactoría, así como para o Río Ulla e a Ría da Arousa. 2. Condenar a actuación da Xunta de Galicia neste proceso por antepoñer os intereses dunha empresa privada portuguesa aos intereses da sociedade galega. 3. Solicitar ao Goberno do Estado que non traicione a este país, outorgándolle fondos públicos á empresa portuguesa Altri para a construción desta macrocelulosa en Palas de Rei. 4. Instar ao Goberno Municipal a promover e facilitar cos medios ao seu alcance a asistencia da veciñanza ás convocatorias e mobilizacións sociais contra este proxecto. 5. Dar traslado destes acordos á Xunta de Galicia e ao Goberno do Estado. Gracias. Moitas gracias. Alguna intervención? No. Sí, señor Leiva. Sí, bueno. Boas tardes a todos. Nada, respecto a esta moción do BNG, o Partido Popular vai a votar en contra, porque, como ben di na súa moción o Bloque Nacionalista Galego, ainda falta unha serie de trámites para que este proxecto salga adiante. Como ben se di nesa moción, pois faltan os procesos decisivos como a autorización ambiental integrada ou a concesión da captación de auga no encoro de Portomouros, entre outros. Tamén falta que o Goberno central pois lle otorgue os fondos públicos á empresa portuguesa. Co cal, o procedimento non está finalizado e non cabe agora tampouco facer dramatismos cando está en pleno procedimento. Estánse cumplindo o procedimento administrativo, hai, como ben se indica xa, unha declaración de impacto ambiental, hai hasta 32 informes favorables, na que interviron máis de 40 técnicos que están informando a favor, de momento, polo cal está seguindo escrupulosamente o procedimento administrativo, estánse a fiscalizar polos técnicos da Xunta de Galicia, que son técnicos que non son sospechosos de que sean do PP, todos, casualidade, e que, polo tanto, aquí o que prima é o cumprimento da legalidade, fora de outras opinións extraxurídicas ou tamén fora do que é do campo da ciencia. Co cal, en principio, nos vamos a opoñer a esta moción. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Señor Otero. Nada, simplemente indicar que o Grupo Municipal de Esquerda Unida vai a apoiar o mesmo que apoiou a manifestación outro día na Pobra do Calamiñal, a cal foi un éxito, e o que debería facer reflexionar a Xunta en canto á necesidade ou non desta planta que vai a estropear o ecosistema galego. Nada máis. Moi ben, moitas gracias, señor Noia. Ahora. Señor Leiva, vostede como concelleiro e cidadán do Concello do Grove, que gaña un cidadán do Concello do Grove con que se instale unha empresa como a Altri en Palas de Rei, vertendo o que vai verter no río, que vai chegar a esta ría e vai a deteriorar aínda máis do que xa está? Que ganan os cidadáns deste Concello?
os que ademais din defender vostedes, coa instalación desta macrocelulosa. Que gana un mariñeiro, unha mariscadora? Que gaña un bateeiro ou bateeira? Que gaña unha comerciante ou un autónomo? Que gaña unha mariscadora? Perdón, un hosteleiro ou alguén que viva do turismo con esta fábrica aí arriba montada. Díjolle eu, nada. Absolutamente nada. E, sin embargo, pola contra, o risco de perder nestes sectores postos de traballo e as galla no pobo e na comarca é moi grande. E falamos de que como moito, 250 postos de traballo aí arriba. Empezaron vendendo 2.500, logo xa eran 500, levan vostedes mentindo, leva o goberno do PP mentindo sobre este tema desde hai anos. Primeiro ocultando información durante estes anos atrás, no 2022, 2023. Logo, despois da maioría absoluta, sacan este proxecto de forma sencillamente alarmante. E é alarmante o ver as ganas que lle poñen a eso. Poden poñer ganas de solucionar a sanidade pública, por exemplo. Esas mismas ganas que lle poñen o de Altri, emplealas, eses esforzos, emplealas en mellorar a sanidade pública, e aí non vemos nada. En fin, esta instalación, como se di na moción, vai ser un factor contaminante bestial para a Ría de Arousa. Non o decimos nós, dinos científicos. Os científicos o que lle preguntes, tincho. Pon en perigo a produción pesqueira mariscadora da que viven miles de persoas. Temos un exemplo claro en isto. A Ría de Pontevedra, con Ence, fábrica que lle aumentaron a concesión por tropecentos anos, pouco antes de sair do poder o ínclito M. Rajoy. Pois ben, está previsto que Altri sexa 3 veces maior. Levan 3 anos metindo con este tema, tanto a Xunta como a Altri dando información falsa. E a partir de aí, podería dicirlo que no 2020 falábase de proxecto de xestión sustentable dos bosques galegos. Logo, en outubro de 2021, a construción de unha biounidade industrial con capacidade para producir cerca de 200.000 toneladas de pasta soluble. En abril de 2022, cerca de 200.000 toneladas de fibras textiles. En decembro de 2022, estaba orientado a produción de fibras textiles, coa previsión de calar as 200.000 toneladas ainurais de liocel. E, como di o famoso locutor televisivo, estas son as novas e agora vamos a contar as realidades. En marzo de 2024, 2 semanas despois das eleccións, faise público o proxecto de estudio de impacto ambiental. Previsión de producir 400.000 toneladas de pasta de celulosa soluble e 200.000 toneladas de fibras textiles. Na primeira fase, prevense 250.000 toneladas de pasta de celulosa e 60.000 toneladas de liocel. É dicir, a Xunta estivo ocultando deliberadamente que o que estaba promovendo e patrocinando era unha macrocelulosa. Estivo ocultando tamén as dimensións gigantescas do proxecto, que pretende ocupar 360 hectáreas ou 3.600.000 metros cuadrados, equivalente a 600 campos de fútbol en suelo rústico, recalificado para uso industrial. Só na primeira fase prevé 3 veces máis superficie que a Ence. Altri na Ulloa, 1.120.000 metros cuadrados, 200 campos de fútbol, fronte aos 373.524 de Ence na ría de Pontevedra. Ocultaron o elevadísimo consumo de auga e a contaminación do río Ulla, captación de 46 millóns de litros ao día do encoro de Porto de Mouros e vertido de 30 millóns de litros ao día no río Ulla. Augas arriba do encoro, vertido de augas tratadas, máis contaminadas con nitratos, sulfatos e sólidos en suspensión. Estas informacións coñecéronse coa solicitude de captación de augas e co trámite de información pública do proxecto industrial estratégico e do estudio de impacto ambiental. Podemos falar dos postos de traballo directos e indirectos, que primeiro prometían uns 2.500, despois con unha chea deles alrededor, sin contar cos que se perden. Vámoslo a deixar, se vostede foi breve, eu tamén vou a ser. Imos co unha multinacional
Din vostedes na súa explicación que é unha multinacional, nós decimos que para ser unha multinacional é pequena, é unha empresa que é de tamaño medio en Portugal, a nivel mundial é unha empresa pequena. Actúa fundamentalmente en Portugal e en moita menor medida en Galiza ou no Estado español. E a razón de por que non se instala en Portugal explicouna moi claramente o CEO, o director xeral da empresa, Soares de Pina, nunha entrevista a un medio portugués Expreso en abril de 2022. É así. Por que é que este investimento non se realiza en Portugal, sendo a Altri unha das maiores empresas nacionais? E a resposta é por unha razón simple. Non hai materia prima. Léase madeira de eucalipto. Tan simple como eso. Na Galiza non iremos ter necesidade de importar nada, ao contrario do que acontecía en Portugal. E saben por que é eso? Porque no 2017 hubo uns mega incendios en Portugal, con máis de 111 mortos, que fixeron decretar unha moratoria nas plantacións de eucalipto até 2030. A partir de 2017, as grandes pasteiras portuguesas, Altri e Navigator, iniciaron unha política moi agresiva de expansión en Galiza. Por lo tanto, aumentarán as plantacións de eucalipto e isto farase coa coña marinera de, se chega a facer, eu espero que non, pero coa coña marinera, ademais, con cartos públicos, o sea, que os vamos a pagar nós. Entonces, eu, sinceramente, sei que cada un aquí ocupa o seu lugar, sei que cada un aquí pois ten unha ideoloxía ou forma parte dun partido, máis ben, pero eu, de verdade, con toda a sinceridade, é que o Grove non gana nada con isto. Todo é de perder. Gracias. Moitas gracias, señor Leiva. De xeito breve. Despois responde o señor Noia e votamos. Gracias, simplemente por alusións que nos sorprende que, como sempre, non caindo no insulto que nos chame a nós mentireiros, cando son vostedes os mesmos que falaban dos pellets como outro prestixe, con manipulacións vergonzantes, como a da fotografía daqueles peixes con boliñas de plástico na boca, que resulta que eran peixes de Sri Lanka, non? Bueno, a ver, eu insisto no mesmo que lle dixen ao principio, nós estamos pola legalidade, porque se cumpla o procedimento administrativo, porque se cumplan os trámites e pola información que temos todos. Xa se declarou, houve a declaración de impacto ambiental, como lle dixen, con máis de 60 exixencias específicas ao promotor, que, digamos, que duplica as exixencias básicas, é dicir, a Xunta está sendo super escrupulosa e exixente con este proxecto, como non podía ser menos, porque está moito en xogo. E si, é unha empresa que di vostede que aporta, bueno, pois aportaría, se finalmente se aproba o proxecto, porque, insisto, ainda faltan varios trámites, que ao mellor hasta vostedes teñen razón, mire, pero de momento a tramitación estáse cumplindo e o que parece ser é que sí, que va a crear a mellor 2.500 de postos de traballo entre directos e indirectos, e así mismo que durante a construcción tamén se van a crear 4.000 empregos asociados. Me refiero que todo parece, aparentemente, desde un punto de vista económico e de progreso para Galicia, pois todo parece ser bastante beneficioso. Pero, bueno, ustedes caracterízanse sempre por manterse, non sei, casi como se estuviéramos nunha aldea gala. Están vostedes en contra do progreso, de que se xere empreo e riqueza en Galicia, e tamén estuveron en contra de Alcoa, estuveron en contra da P9, estuveron en contra de Sogama, estuveron en contra de Finsa, do Xacobeo, dos eólicos, de Inditex, da Garda Civil, é dicir, vostedes son o partido do non. E teránlle que explicar aos seus votantes por que inicialmente apoyaron, pero aparte con ahínco e forza, este proxecto, e agora resulta que son, despois de que o PP literalmente arrasase nas eleccións
autonómicas que ganase por maioría absoluta, pois se revelan ahora con ese proxecto como un argumento máis para ir en contra non da Xunta, sino dos intereses de Galicia. Por lo tanto, menos mentiras, porque as mentiras sí que veñen do bloque, e máis realidades, e a realidade é a que estamos dicindo nós, é dicir, me estou pegando de insistente, miren o procedimento e se queren facer alegacións, están no seu dereito, e o día de mañán, se se aprobou ese proxecto, se consideran que se incumple a legalidade, pois poden acudir aos tribunais de xusticia onde lle darán ou non a razón. Gracias. Ben, moitas gracias. Señor Noia, breve e votamos. Bueno, vamos a ver. Manipulación é unha foto de Feijóo cunha mangueira intentando apagar un incendio. Aquela famosa foto cunha mangueiriña e un fiño de agua. Eso é manipulación. Manipulación é a dun director xeral, non recordo o nome, pero botando basura ao río Sar, dicindo que era... Bueno, eso é manipulación. Ustedes son mestres en manipulación. Sí, son mestres en manipulación. De feito, a súa resposta, que eu, sinceramente, sei que a saca dun relatorio que lle deberon dar, porque seu propio non me está dicindo nada en que beneficia o de Altri a un pobo como Grove, a unha comarca como Salnés, a unha ría como a da Arousa. En que beneficia eso? En que nos beneficia? E, sin embargo, si beneficia a Beatriz Mato, conoce a non? Non, por ser unha ministra súa, debería ter vostede máis... Personalmente non, home, pero quero decir que foi ministra de Medio Ambiente. Cousas así. Claro, aí a situación é moi clara. Unha industria deste tipo é unha industria colonial de enclave. O sea, chega, pum, agarras ao sitio, e unha vez agarrado ao sitio, chupa todos os recursos dese lugar, deixa toda, a merda arredor, os cartos van pa fora, e aí queda un desastre feito. Igual que as minas e cousas todas, estes inventos de industrias que xa nadie quere, pero que vostedes promoven. O Bloque está por unha industria, por industrias, claro que sí, por industrias tecnolóxicas, digitais, está polas industrias de valor, está sobre todo polos sistemas productivos deste país, que son industria tamén. O sistema productivo deste país, os bateeiros, as mariscadoras, eso é industria neste país, eso son postos de traballo. 250 millóns de euros, señor Leiva, empleados en regenerar a ría e en poñer a esta xente a mellorar as súas condicións laborais, a mellorar as edares que verten a Arousa, a ría. 250 millóns de euros empleados neso serían moito mellor empleados e non nos íbamos a opoñer. Ao contrario. Entón, non manipule. Eu podría falar aquí dun relatorio que teño aquí tamén, e poderíamos estar aquí esta mañán, pero son os científicos do Consello da Cultura Galega os que nos din isto, e non solamente os científicos do Consello da Cultura Galega, que non son pagados pola Xunta, porque vostedes están facendo informes a empresas privadas. Sí, a empresas privadas. Sí, a empresas privadas. Están facendo informes a empresas privadas, con empresas privadas, e dai sacan o que sacan. E xa sabemos a quen se debe a persona que lle paga, non? Xa sabemos a quen se debe. O informe do Consello da Cultura Galega de setembro de 2024 fala dunha estimación máxima de 281 postos de traballo, tendo en conta os datos do Plan de Viabilidade Económica presentado por Altri, é dicir, basándose no que presenta Altri. Sen embargo, estímase que a instalación de Altri comprometería e poñería en risco máis de 4.000 postos de traballo asociados ao agro e gandería na comarca da Ulla, Deza, Arzúa, e 19.000 asociados ao sector do mar, asemade da desfeita ambiental e a polución a que se verían sometidas as zonas por onde pasa e desemboca o Ulla.
Estamos, polo tanto, diante de outra estafa e de outro engano argallados pola Xunta de Altri. É o que hai. A mellor resulta lle dura, nós somos os que non, e todo eso moi ben. Pero é o que digo a ciencia. Non o decimos nós. Nos antes desto, antes de opoñernos ou non opoñernos, miramos, revisamos, e se fora bo para o país como nos tiñan o primer informe no 2022, por certo, transaccionado polo Partido Socialista e aprobado por maioría, se fora ese o proxecto, non habería problema, xa estaba aprobado. Pero ustedes o que fixeron é dar o cambiazo. Deron o cambiazo. Entón, unha vez isto, pasar de unha fábrica de fibras textís a unha macrocelulosa, non, porque as cousas son diferentes, moi diferentes. Vale? Insisto, non hai nada bo para este país con a instalación desta empresa, desta industria, tal e como se está vendo no proxecto. Despois da ocultación que se fixo por parte do seu partido e do seu goberno, da Xunta, durante todos estes anos, que curiosamente 15 días despois das eleccións é cando presentan tal e como queren que sexa. Gracias. Moi ben, procedemos, por tanto, a votar esta moción do BNG, expediente 917/2025. Votos a favor, abstencións, en contra, queda aprobada por maioría. Pasamos ao seguinte punto, que son as mocións de urxencia. Temos dúas mocións do Partido Popular e, polo tanto, como procede, primeiramente imos votar a urxencia e, de ser aprobadas, pois debatiríamos as mesmas. En primeiro lugar, moción do Partido Popular do Grove, moción de denuncia da quita da débeda e a favor dunha financiación xusta e solidaria entre comunidades autónomas e entes locais. Votos a favor da urxencia. Queda incorporada, polo tanto, ten a palabra o señor Leiva para a súa defensa. Sí, bueno, gracias. Bueno, comezo pola exposición de motivos. No panorama actual español de negociacións secretas e pouco transparentes entre unha parte do goberno e os socios separatistas que lles mantén, cuxo único obxectivo é manter no poder ao señor Sánchez, enfrontámonos a un novo capítulo de vulneración das máis elementais normas democráticas, que consiste en acordar unha absorción ou asunción de 83.000 millóns de euros de débeda anunciada pola ministra de Facenda, a señora María Jesús Montero, para aliviar a débeda independentista, chantaxear ao resto das comunidades autónomas, enganar ao conxunto de españois facendo creer que quita e condonación é igual a desaparición, cando non é certo. Fagamos unha breve cronoloxía dos feitos que están na base desta situación anómala. Tras o resultado electoral do 23 de xullo de 2023, Pedro Sánchez, á fronte da lista socialista que non gañou as elecciones, fíxose coa investidura de presidente co apoio de 8 forzas políticas de toda índole e condición. Sumar, Podemos, Junts, Esquerra, PNV, Compromís, EH Bildu e BNG. O apoio máis difícil de conseguir foi o de Junts, a cuxo fronte se atopa Puigdemont, fuxido da xusticia, que impuxo a condición da amnistía e a negociación en Suiza con mediador internacional. Desde entón, cada acordo parlamentario no Congreso pasa inexorablemente por conseguir o polgar alzado de este señor. Para o señor Sánchez, calquer pacto ou negociación, por moi secretos que sexa, sérvenlle para manterse na Moncloa e así o fixo saber a todos os seus ministros e aos portavoces parlamentarios da amalgama política que lle sostén. A partir de aí, todo é, abro comillas, pedir que se vos dará e gastar o que faga falta para ir, iso están os impostos dos españois, cerro comillas. Un dos últimos capítulos
das cesións así acordadas a favor do independentismo e en contra da Constitución afecta o sistema de financiamento territorial no seu conxunto. E ten como protagonista a outro socio independentista, Esquerra de Cataluña. E isto é así porque a desigualdade social e a división territorial é o que trasluce o anuncio dunha absorción de débeda de 83.000 millóns de euros ás comunidades autónomas, cando o que estas exixen é unha reforma do sistema de financiamento que, debendo revisarse hai anos, necesita dunha urxente reforma equitativa, xusta e solidaria. Todo o mundo sabe que este anuncio trae a súa causa no apoio de Esquerra a Pedro Sánchez como presidente do goberno. A débeda así tratada só trasládase ao conxunto dos españois e tradúcese en menos capacidade para as comunidades autónomas e máis gasto para financiarse. Pero esa reforma tan ansiada do sistema de financiamento só pode ser efectiva e realista se alcanza aos entes locais, de forma que sexan simultáneas e contemplen o impulso, reforzo ou creación de instrumentos de colaboración e cooperación coa Administración Xeral do Estado e as comunidades autónomas naqueles asuntos ou nos que sexa precisa a actuación pública local. Tanto as administracións autonómicas como as locais estamos cansadas de tanta mentira, trampas e bulos do goberno socialista no seu intento de facer pasar por bo o que non son máis que concesións, privilexios e beneficios para determinados grupos políticos que se caracterizan por algo os seus gobernos e pola insolidaridade. Por todo iso, o Grupo Popular no Concello do Grove eleva ao pleno o seguinte proposta de acordos. Primeiro, instar o presidente do Goberno e a ministra de Facenda a negociar e pactar a reforma dos financiamentos autonómica e local baseada nos seguintes principios. Multilateralidade, porque todos os actores afectados deben opinar e participar da reforma. Solidaridade, principio básico e fundamental do noso modelo constitucional de financiamento. Suficiencia financiera para garantir a prestación dos servicios públicos que gozan todos os españoles como sanidade, educación e servicios sociais, vivan onde vivan. Análise dos investimentos, xa que non se pode permitir o uso partidista dos investimentos do Estado nun determinado territorio en prexuízo de outro e que acaban por converterse en sustitutas dun novo sistema. Fondo transitorio, porque se de verdade se quere unha reforma xusta do sistema, un xesto claro sería poñer a disposición un fondo transitorio para que as comunidades autónomas poidan facer fronte sen tensións á prestación dos seus servicios públicos fundamentais, incluída a cooperación local. Reestructuración da débeda, tal e como defenden os expertos, con mecanismos con períodos de carencia, tipos de intereses bonificados, alongamento dos prazos de amortización, fondo complementario e a progresiva volta aos mercados. Segundo, en liña co anterior punto, solicitar á vicepresidenta primeira e ministra de Facenda e ao ministro de Política Territorial e Memoria Democrática para que, en colaboración coa FEMP, actualizar as leis de bases de réxime local e de racionalización e sustentabilidade da administración local para a determinación das competencias en materia de servicios sociais, sociosanitarios, economía, emprego, desenvolvemento local e axenda urbana, políticas de mocidade, políticas de igualdade e de loito contra a violencia de xénero, consumo e educación, co fin de evitar duplicidades ou triplicidades. Crear, reforzar e impulsar instrumentos de colaboración e cooperación coa Administración Xeral do Estado e as comunidades autónomas naqueles adxuntos que afecten ou nos que sexa precisa a actuación pública local. Concretamente, a participación da Federación Española de Municipios e Provincias no Consello de Política Fiscal e Financiera e nas conferencias sectoriais como membro de pleno dereito. Impulsar de maneira prioritaria e urxente a reforma do actual sistema de financiamento local de forma simultánea ao de financiamento autonómico. Terceiro, en relación coas comunidades autónomas e de acordo co principio de lealdade institucional,
Reivindicar que calquer norma autonómica que cree servicios de competencia municipal ou xere gastos que deban afrontar as entidades locais establezca os mecanismos de financiamento correspondentes. Cuarto, instar ao Goberno de España a que actualice as entregas a conta para 2025 e as referencias relativas á participación nos tributos do Estado, PIE, correspondente a 2025, e se habilita o pago das liquidacións definitivas para 2023, de acordo ao manifestado pola Vicepresidencia Primeira e Ministra de Facenda na reunión da Comisión Nacional de Administración Local do pasado 16 de xullo de 2024. E quinto e último, dar traslado destes acordos á Presidencia do Goberno, á Vicepresidencia Primeira e Ministerio de Facenda, ao Ministerio de Política Territorial e Memoria Democrática, aos portavoces parlamentarios no Congreso e o Senado e á Xunta do Goberno da Federación Española de Municipios e Provincias. Gracias. Muy bien, gracias. ¿Alguna intervención? Señor Noya. Bueno, eu aquí quería facer dúas ou tres cousas pinceladas nada máis. En primeiro lugar, non é certo que a proposta de quita de débeda afecte só a débeda de comunidades autónomas gobernadas por forzas independentistas. Por certo, non é Esquerra de Cataluña, é Esquerra Republicana de Cataluña. Cataluña está gobernada polo PSC-PSOE e case o 70% dos 83.252 millóns de euros que se propoñen condonar afecta a 11 comunidades autónomas gobernadas por baróns do PP. É dicir, non vai solamente para Cataluña, vai para todas as comunidades autónomas. Outra cousa é que haya xente normal que acepte esa quita e hai outra xente que por intereses varios non a acepte. No acordo de investidura, a quita da débeda galega é resultado do acordo de investidura da BNG-PSOE, que estableceu medidas compensatorias para Galiza por non ter recorrido ao financiamento extraordinario adicional do Estado, como si tiñan feito as outras comunidades. Con isto queremos decir simplemente que chegamos a un acordo co PSOE en este tema que nos parece moi bo para o país. Para o país, non para o noso partido, nin para o Partido Socialista, nin para o país. O Partido Popular rexeitou melloras para os concellos. Os obxectivos de estabilidade orzamentaria de débeda pública para o conxunto de administracións públicas incluídas as entidades locais para o período 2025-2027 e tamén o límite de gasto non financiero do orzamento do Estado para 2025 foran rexeitados tanto no Congreso como no Senado polo propio Partido Popular. Isto xa se falou o mes pasado nunha moción de financiamento que trouxeron vostedes. Entón non vou a fundirme máis neso, pero que isto xa falamos. Falando de reforma do sistema de financiamento autonómico, curiosamente tamén o mes pasado se trouxo algo similar a isto, non digo que sea exactamente o mismo. O déficit fiscal de Galicia. O Estado español está entre os membros da Unión Europea con menor nivel de redistribución interterritorial das rendas dos fogares. Ademais, cada ano retén varios milleiros de millóns de euros recaudados fiscalmente dos cidadáns e empresas galegas que despois non devolven a súa totalidade vía transferencias, investimento directo ou financiamento autonómico local. Isto provoca un déficit fiscal en Galicia que ten un impacto moi negativo no desenvolvemento económico deste país, resultando nunha situación de infrainvestimento. En resumo, Galiza non pode exercer a súa autonomía política sen autonomía financiera e ningún país renuncia á súa soberanía fiscal. E, dito isto, remato, o PP non rexeitou o rescate bancario. Acórdase do rescate bancario de 2008? Que rescatamos os bancos entre todos, co público. Pois despois eso trasladouse, eses cartos trasladaronse ao privado. E non volvemos a rescatar esa débeda. Sin embargo, si rexeitan a quita da débeda deste país. Non o entendemos. Incomprensible. Será por intereses que a min
ou a nós se nos escapan. Gracias. Ben, gracias. Bueno, respecto a esta moción que presenta o Partido Popular, desde o Grupo Municipal Socialista, temos que facer dous comentarios. Un, expresar o noso máis rotundo desacordo coa exposición de motivos. Nos parece que esta exposición de motivos para o que despois son a redacción de acordos non teñen sentido, non teñen relación, e despois dicir que, bueno, respecto á proposta de acordos que se fan, pois no 90% deles que se fala de financiamento local, bueno, ven a recoller moitas das cuestións que se teñen falado neste pleno e que nos amosamos sempre a nosa proposta, que é a necesidade que temos de que se fale de financiamento local, que se revise o financiamento local e que se busquen ferramentas de financiamento local. De tal xeito que, aínda que nos chirría moitísimo esta exposición de motivos e nos xera problemas para levantar a man con un voto a favor, vamos a facer un esforzo porque realmente entendemos que a base da moción son a proposta de acordos e como con elas, como digo, con o 90% estamos de acordo, vamos a votar a favor, recollendo moi claramente que sinceramente creo que non estes motivos non están relacionados co que despois se traslada dos acordos. Señor Otero. Ahora. Ben, nada, de Esquerda Unida anunciar a nosa abstención. Certo é que compartimos esa visión de que a exposición de motivos non ten nada que ver, tampouco compartimos en gran medida a mesma. Si que ao final a proposta de acordos ven falando do que xa levamos algúns meses tratando neste pleno sobre a necesidade dunha reforma fiscal autonómica e municipal, co cual nos vamos a absternos. Ben, moitas gracias. No. Procedemos, polo tanto, á votación da moción de urxencia presentada por o Partido Popular, que teño por aquí, perdón, que incluso o título da moción, denuncia da quita da débeda, non ten moito sentido. É a favor dunha financiación xusta e solidaria entre comunidades autónomas e entes locais. Ben, votos a favor, abstencións, en contra, queda aprobada por maioría. Pasamos agora a outra moción de urxencia presentada polo Partido Popular, que é moción para potenciar a licitación e contratación das empresas, comercios e autónomos locais do Concello do Grove. Como fixemos anteriormente, primeiramente votamos a urxencia, votos a favor, queda aprobada por unanimidade, polo tanto ten a palabra o señor Leiva para a súa defensa. Sí, gracias. Bueno, en determinados supostos, a Lei de Contratos do sector público permite acudir a un sistema de elección directa do contratista. Trátase dos contratos menores, que poden adxudicarse directamente a calquer empresario con capacidade de obrar e que conte coa habilitación profesional necesaria para realizar a prestación. O contrato menor, regulado no artigo 118A e 131 da Lei de Contratos do Sector Público, delimítase, como é sabido, polas seguintes notas. Primeira, tipos de contratos. Únicamente cabe a contratación menor respecto dos contratos de obras, servicios e suministros. Artigo 118.1 da Lei de Contratos do Sector Público. Polo tanto, quedan fora, entre outros, os contratos de concesión de obras e de concesión de servicios. Segundo, o importe. O importe do valor estimado, que non inclúe o IBE, e que se calcula conforme o establecido no artículo 101 da mencionada lei, debe ser inferior a 40.000 euros para os contratos de obras e 15.000 euros se se trata de contratos de servicios e suministros. Ao respecto do orzamento, base de licitación dos contratos menores non pode identificarse coa oferta económica do contratista finalmente seleccionado. A fixación previa dun orzamento pola administración contratante é a norma xeral, que únicamente se excepciona
naqueles supostos tasados por lei nos que non resulta posible e será presentado polo licitador. Terceiro, respecto á duración, os contratos menores non poden ter unha duración superior ao ano nin ser obxecto de prórroga. Artículo 29.8 da mencionada lei. 4. Necesidade que xustifican o contrato menor. Os contratos menores deben utilizarse únicamente para satisfacer necesidades puntuais e esporádicas, de escaso importe económico, concretas e perfectamente definidas. Sensu contrario, non poden utilizarse contratos menores para atender necesidades periódicas e previsibles, tal como se dictou nun informe do Tribunal de Cuentas 1151/2016 de 27 de abril dese ano de fiscalización dos contratos menores do INS do exercicio de 2013. Por poñer un exemplo. A mencionada Lei de Contratos do Sector Público establece no seu artigo 28.4 a necesidade de programación da actividade contractual dos órganos de contratación. A quinta característica destes contratos menores é a axilidade na súa tramitación. Non require licitación nin outros trámites adicionais propios dos procedementos que requiren concurrencia, o que conleva unha notable axilización do procedemento e reducción dos prazos previstos para a adxudicación do contrato. Así dice, o contrato menor conceptúase como un tipo contractual de tramitación excepcional, o que posibilita aos órganos de contratación utilizalo para dar celeridade na satisfacción de necesidades de contratación de baixo importe e duración reducida que pola tramitación normal non fora posible, ou non o fan posible. Como se comentou nunha comisión consultiva de contratación pública de Andalucía nun informe do ano 2016. 6. A sexta característica destes contratos é a posibilidade da adxudicación directa, e neso estamos. Os contratos menores, di o artículo 131.3 desta lei, poderán adxudicarse directamente a calquer empresario con capacidade de obrar e que conte con a habilitación profesional necesaria para realizar a prestación. 7. Imposibilidade de revisar os prezos do contrato conforme o previsto no artigo 103.5 da lei. Para que proceda a revisión de prezos é necesario que transcorrese un ano. Por iso, dado que os contratos menores teñen unha duración máxima precisamente dun ano, non lle será en ningún caso de aplicación esta figura. 8. Obxecto dos contratos menores é fraccionamento do contrato. De conformidade co establecido no artigo 99.2 desta lei, non poderá fraccionarse un contrato coa finalidade de disminuir a cuantía do mesmo, eludir así os requisitos de publicidade e os relativos ao procedemento da adxudicación que corresponda. A modo de exemplo gráfico, non se poderá contratar o son dunha orquesta por unha banda e a actuación por outra, nin fraccionar en diversas obras de construción un mesmo proxecto. 9. Declaracións de ausencia de conflicto de intereses da CI. Naqueles contratos menores que vayan ser financiados con fondos do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia, deberán incorporarse necesariamente ao expediente as declaracións de ausencia de conflicto de interese, DACI, asinada polas persoas intervintes directa ou indirectamente na tramitación do expediente. Propoñente do contrato, persoal encargado de seleccionar a oferta adxudicataria, persoa titular do órgano de contratación, etc. Respecto á publicidade, como punto 10º, deben publicarse polo menos trimestralmente, facendo público, en todo caso, obxecto do contrato, a duración, o importe da adxudicación e a identidade do adxudicatario, tal como dispón o artículo 63.4 da lei da que estamos falando. Pois ben, examinada a página web do Concello do Grove, dentro do apartado Transparencia, atopamos un subapartado denominado Contratación, no que están publicados desde mediados de febreiro os contratos menores realizados durante o 2024. Examinados os listados publicados, advertimos, entre outras cousas, o seguinte.
Respecto aos servicios e suministros informáticos, o importe adxudicado é de algo máis de 33.000 euros, IVA excluído. E resulta que todos os contratos foron adxudicados á mesma persona que ten o seu domicilio en Poio. Segundo, servicio técnico xurídico, 34.500 euros, IVA excluído, e os adjudicatarios son profesionais de Vigo e Santiago. Todo isto sen mencionar este e outro tipo de encargos que se veñen reiterando no tempo con duración superior ao ano. Neste apartado, por exemplo, encontramos a contratación do Servicio de Asesoramento en materia de contratación por importe de 10.000 euros, que coincide coa realización, por exemplo, de informes para o Pexón, formar parte do equipo redactor do mesmo Pexón, ambas dúas cousas simultaneamente, e outros servicios. Terceiro, Servicio de Asistencia Técnica e Arquitectura, 9.200 euros. Respecto ás obras, o importe total adxudicado ascende, eu sempre digo cos datos salvo error ou omisión, neste caso a 616.898,69 euros máis IVA excluído, e que se reparten da seguinte maneira. A empresa Gestconvert SL, con domicilio en Aios, no Haya, Sanxenxo, adxudicáronselle contratos por un total de 283.142,16 euros. A INPE 04 Gestión Técnica SL, tamén domiciliada en Noaia, Sanxenxo, 95.506 euros. A José María Conde Ferreira, con domicilio en Agarda, 85.124,61 euros. A Galsur SL, con domicilio en Vilagarcía, 72.700 euros. A Marconsa, domiciliada en Vilagarcía e pertenecente ao mesmo grupo que a anterior, 25.500 euros. A Estradas Galegas, con domicilio en Ourense, 37.675,92 euros. Alejandro Meis, con domicilio en Ogrove, 6.450, e Allo Caneda, con domicilio en Ogrove, 10.800. É dicir, en obras adxudicáronse, se me traba esta palabra, a empresas domiciliadas no Grove o 2,8% do total. Noutros apartados citados, o 100% adxudicáronse fora do Grove. Nestes momentos de dificultades económicas, e sempre o Partido Popular do Grove, sen perxuicio de que a regulamentación dos demais tipos de contratos teñan que ser aberta, considera que os contratos menores, dado que é o órgano de contratación municipal quen elixe aos licitadores, deben servir, cumprindo, obviamente, a lei e a regulamentación, para fomentar o emprego no noso concello e a actividade ás empresas autónomos e profesionais locais. Por todo o anteriormente exposto, o Grupo Popular propón para a súa aprobación e posterior cumprimento os seguintes acordos. Primeiro, que cando proceda un contrato menor se solicite oferta a empresas autónomos e profesionais do Grove con capacidade e habilitación para realizar o obxecto do contrato. Segundo, que se realice unha adecuada planificación e programación da xestión contractual para evitar os fraccionamientos. Terceiro, que se publique no perfil de contratante a información dos contratos menores celebrados, tal e como recolle o artículo 63.4 da Lei de Contratos do Sector Público. Cuarto, que o equipo de goberno utilice as correspondentes bases de datos ou padróns fiscais no seu poder para que as empresas autónomos e profesionais con domicilio fiscal no Concello do Grove sexan informados dos procesos de contratación para que poidan participar nas licitacións deste Concello, conforme aos procedimentos e condicións estipulados na mencionada Lei de Contratos do Sector Público. 5. Que o equipo de goberno do Concello do Grove habilite un sistema de envío de mailing ou calquer outro que resulte adecuado para que as empresas, autónomos e profesionais do municipio do Grove reciban información sobre licitacións de contratos de todo tipo que publique este Concello. Sexto, que se habilite un servicio administrativo para prestar información e auxilio burocrático ás empresas, autónomos e profesionais domiciliados no municipio do Grove para resolver dúbidas
e presentar os expedientes para participar nas licitacións do Concello do Grove. Sétimo, que se cubra de maneira inmediata a praza de técnico da Administración Xeral que teña entre as súas funcións a tramitación dos expedientes de contratación e dos contratos menores. E 8, que no seguinte pleno de resultar aprobada esta moción o equipo de goberno informe sobre o cumprimento efectivo da mesma. Moitas grazas. Ben, señor Otero. Sí, ben, boas tardes outra vez. Nada, en principio, do Grupo Municipal de Esquerda Unida queríamos indicar que, bueno, que concordamos coa maioría, con os puntos de acordo, non hai algúns que nos crean algunha dúbida, porque, bueno, que se informe das licitacións, as licitacións se son públicas, xa as propias empresas poden optar a licitacións. Pero sí que podríamos incluso engadir un punto que sería o de crear unha base de datos voluntaria na que as empresas do Grove que queiran prestar servicios de servicios ou obras menores que figuren nesa listado donde xa pode acceder directamente ao Concello do Grove. Porque sí que é verdad que levamos meses, incluso bastantes meses, vendo algunhas controversias nas actas de Xunta de Goberno donde si ben é certo que a Lei de Contratos de Galicia non obriga, a Lei de Contratos non obriga a chamar a 3 empresas a facer para presentar presupuestos, si recomenda. En moitas ocasións, si vemos que se fai ese proceso, que se chama a 3 empresas, e en outros casos xa directamente a propia empresa que queira ejecutalo. E chócanos, pois, unha das empresas que figuran neste listado, figuran 2 das 3 que normalmente, cando se chama a 3 empresas, esas 3 suelen ser as que pujan o que ofrecen o presupuesto para esa obra, ou contrato menor, que, pois, son públicas, son Gesconvert, INPE04 e faltaría a Chega SLU, que é outra das empresas que suele figurar con esas 3. Algúnas veces leva un, outras veces outra, outras veces a outra. Non sei cal é a relación entre elas, podemos imaginar, porque en algún caso xa temos visto empregados traballando nas dúas das empresas que figuran, que acabo de nomear. Entón, é chocante que se leva un montante moi importante dos contratos, sobre todo de obras menores deste Concello. Incluso sirven para un roto e para un descosido, para colocar unha pérgola, reparar unha canal león, pois arreglar baldosas na platería. O que se pode pedir, pois suelen facer de todo. Non sei se que non hai empresas do Grove que poidan facer ese servicio, se non queren traballar para o Concello, que tamén pode ser. Entón, por eso esa proposta de a base de datos voluntaria na que os propios empresas locais poidan participar na mesma. Pero sí que estamos de acordo e gustaríamos tamén rachar con esta situación porque está dando que falar na rúa e, sobre todo, por evitar esas faladurías e que realmente as cousas se fagan un pouquiño mellor. Co cual, nada, en Esquerda Unida vamos a apoiar e, bueno, tamén felicitar por ese relatorio da Lei de Contratos de Galicia, que tampouco era necesario, pero que se agradece, Contrato de Galicia, Contratos do Estado, que se agradece esa información a maiores que xa coñecíamos moitos de nós. Nada máis. Moitas gracias, señor Noia. Si, é unha mesma línea. Pareceme unha moción interesante, moi interesante, e nos partillamos co que son. Temos dúbidas de que se vai a levar a cabo no seu 100%, nin no seu 90%, nin no seu 80%, pero de logo parece-nos interesante. Xa ve que non somos tanto de non. Votaremos a favor. Moitas gracias. Respecto a esta moción que se plantexa por parte do Partido Popular, sí que temos que comentar algunha cuestión. En primeiro lugar, nós sempre que podemos contratamos con empresas do Grove. Claro, aquí salen algunhas empresas, parece ser de xeito interesado, porque, claro, non sale a cantidad de empresas do Grove, de suministros, de copistería, de outros servicios que contratamos habitualmente e que traballan habitualmente co Concello do Grove. De tal xeito que sí, traballamos con empresas do Concello do Grove. Certo é que para determinadas obras e desde logo para obras de cuantía menor que son obxecto do contrato menor, moitas das veces nos atopamos que con empresas do Grove que contactamos nos din que por cantidade de traballo que teñen pois non poden acometer en tempo
a maioría das veces en prazo, moitas das obras que temos que facer, ou das reparacións, ou de diferentes servicios, e, por tanto, temos que acudir a empresas que habitualmente traballan cos concellos e co Concello do Grove para sacar adiante moitas destas accións ou actuacións que temos que facer, non? Fálase da asesoría xurídica do Pexón e de outros contratos, pero non se fala tamén dos abogados que se contratan do Grove durante o ano pasado, que tamén nos hai en outras cuantos contenciosos. Certo é que a cuestión da asesoría do Pexón e do urbanismo se leva tempo facendo coa mesma asesoría, porque así estaba xa recollido. A partir de aí, volvo a insistir, nos contactamos con empresas do Grove, falamos con empresas do Grove e moitísimas veces pedimos orzamentos a empresas do Grove. Desde logo, hai moitas veces que xa traslado que hai empresas do Grove que nos trasladan que por causas ou de emprego ou de carga de traballo, pois a disponibilidade non sempre é a mesma. E é certo que hai empresas que xa son especializadas en obra civil, en obra pública, e que habitualmente tamén se recurren a elas. A partir de aí, pois tamén teño que falar dos puntos, algúns puntos dos acordos. Punto 4. Que o equipo de goberno utilice as correspondentes bases de datos ou padróns fiscais no seu poder para que as empresas, autónomos e profesionais con un domicilio fiscal no Concello do Grove sexan informados dos procesos de contratación para que poidan participar nas licitacións deste Concello, conforme os procedementos e condicións estipulados na Lei de Contratos do Sector Público. Incapacidade de levar isto adiante. Non temos capacidade o Concello do Grove para facer isto. E se se fixera isto, desde logo que se faríamos sería retrasar precisamente a contratación. Por certo, cando xa unha licitación, claramente xa se informa, xa se publica no perfil do contratante, xa se traslada á plataforma e, polo tanto, aí pouco máis hai que facer. En os contratos menores, pois esta cuestión que se traslada aquí, desde logo, non é a día de hoxe posible por parte dos servicios municipais. Do mesmo xeito que tampouco é posible o número 5, que o equipo de goberno do Concello do Grove habilite un sistema de envío mailing ou calquer outro que resulte adecuado para que as empresas, autónomos e profesionais do municipio do Grove reciban información sobre licitacións de contratos de todo tipo que se publiquen neste Concello. Para iso está tamén a plataforma e o perfil do contratante, e é un traballo que o Concello do Grove, coas recursos que temos a día de hoxe, non se pode facer. Mesmamente o sexto punto, que se habilite un servizo administrativo para prestar información e auxilio burocrático ás empresas, autónomos e profesionais domiciliarios no municipio do Grove para resolver dúbidas e presentar os expedientes para participar nas licitacións do Concello do Grove. Inviable. Ademais, xa hai un tipo de empresa que se dedica a isto que se chaman gestorías ou asesorías e que deberían de facer este traballo porque entendo que a maioría delas traballan coas empresas do Grove. Nós non podemos estar aquí asesorando, informando, dándolle auxilio burocrático ás empresas autónomos ou profesionales porque non é a función do sector público e desde logo que non temos a capacidade. E o punto 8, que no seguinte pleno que resulta aprobación esta moción o equipo de goberno informe sobre o cumprimento efectivo da mesma, tampouco ten sentido porque para iso están os acordos da Xunta de Goberno aos cales todos os partidos políticos teñen acceso e aí se detalla todos os expedientes que están aprobados por Xunta de Goberno e todas as contratacións pasan pola Xunta de Goberno, polo tanto, esa información xa está disponible. De tal xeito que o punto 4, 5, 6 e 8 non son viables de cumprimento a día de hoxe e por eso mesmo nos vamos a abster en esta moción presentada polo Partido Popular. Seguimos e teño que repetir e insistir que sempre que podemos contratamos empresas do Grove, cando podemos solicitamos orzamentos a empresas do Grove, traballos de carpintería, traballos de ferraxería, traballos de instalacións, moitas delas son empresas do Grove que habitualmente están traballando connosco. Entonces, non é tan certo que aquí se recolle o que se recolle en esta moción. En calquer caso, como digo, nos vamos a abster, porque desde logo
faltaría máis, non estamos en contra de que as empresas do Grove traballen para o Concello do Grove, faltaría máis, pero sí que estamos en desacordo con unha serie de puntos que sabemos que non se poden cumplir e que, desde logo, incluso algún deles eu diría que non compete nin corresponde a un concello ou unha administración local facer este tipo de traballos. Moitas gracias. Ten a palabra, señor Leiva. Bueno, sí, gracias. Bueno, é bo que recoñezca que sí, que é importante que se contrate a empresas do Grove. O que non entendo eu é que vostede derive a gestión ás gestorías, que me parece ben, que cada empresa ou cada empresa do Grove normalmente conta con unha gestoría ou unha asesoría, pero a verdade é que esas asesorías teránse que dirigir a alguén. Será o Concello, me imagino eu. O que me está dicindo é que haxa un intermediario, que sea a gestoría, que sea a intermediaria con ustedes, e ao mesmo tempo nos di que se pon en contacto con empresarios do Grove, pero non sei como se pon en contacto se di que todas estas propostas de poñerse en contacto con eles non son viables. Entonces, bueno, hai certas cousas que non entendo, pero bueno, eu creo que querer es poder e con voluntad se poden cumplir eses puntos que vostede di que son inejecutables ou inviables, que bueno, con dotación de personal, lo que estamos pedindo eu creo que o estamos pedindo desde fai casi 3 anos, de contratar a un técnico que quedou vacante, falo concretamente, falo con nombres e apellidos, de Mariluz, que ainda non foi hoxe substituída, e que realmente facía unha labor encomiable, como vostede sabe perfectamente, sobre a ausencia ou a falta dun arquitecto Sarina do Trocostal, pero, bueno, en todo caso, agradecer a Izquierda Unida o seu apoio a esta moción e o apoio ao seu perfeccionamento con ese listado que sí, que nos parece moi boa idea tamén que se pode incorporar como un punto máis, todo en pro de facilitar o que parece que todos queremos aquí, todos os políticos estamos aquí, que é que o Grove progrese e que, sendo o Concello do Grove unha das empresas de contratación máis importante, pois queñe de traballo aos veciños do Grove. Gracias. Sí, unha aclaración entonces. Primeiro, unha aclaración no sentido de que a tax, a persoa que acaba de nomear vostede, e que a tax, a técnica de administración xeral, a persona que acaba de nomear unha traballadora que se xubilou fai pouco, unha moi boa traballadora, gran traballadora, e desde logo que como traballadora votamos de menos, pero tampouco facía este traballo, tampouco facía estes puntos, porque non están nas súas competencias. Estar a contactar e dar asesoramento administrativo burocrático, para iso están as asesorías. E si hai asesorías que fan moito deste traballo. Penso que corresponde a eles. En todo caso, a aclaración é: entendemos, polo tanto, que se incorpora o punto número 9, sería, de acordos, a creación de unha base de datos voluntaria para que as empresas do Grove se anoten en esa base. A ver, un momento, porque si se acepta por parte do Partido Popular hai que incorporar a redacción. Vale, sería crear unha base de datos voluntaria na que se poidan inscribir as empresas locais dispostas a ofrecer servicios e obras menores. Vale. Quedaría recollida así e votamos con esa incorporación, non? Porque o Partido Popular acaba de aceptala. Ben, entonces, con esta incorporación gracias. Esta incorporación que acaba de facer Esquerda Unida, que está aceptada polo poñente, que é o Partido Popular, votamos, polo tanto, a moción que incorpora 9 puntos no acordo con este engadido de Esquerda Unida. Procedemos á votación, votos a favor, abstencións, queda aprobada por maioría. Pasamos, polo tanto, a continuación ao seguinte punto do orden do día, que son rogos e preguntas. Polo tanto, todos aqueles concelleiros e concelleiras que queran trasladar rogos ou preguntas, solicito que pidan a palabra e, ordenadamente, en esa petición, pois lle trasladaremos. Señor Meis. Boas tardes a todas e a todos. Nada,
para empezar, recibimos varias queixas de persoas usuarias do auditorio sobre a súa limpeza exterior, xa non a que é causada por persoas incívicas, senón que fai falta un mantemento ou pasar unha cárcher por certos sitios que se acumula a suciedade e que se debería limpar. Xa que estamos no auditorio, quería preguntar, porque como estamos acabando marzo, vai a vir aí o fin de curso, como está a licitación da Escola de Música de cara ao próximo curso e, bueno, ampliála durante os anos que sexa, 2, 3 ou 4, que sean. Despois, quería preguntar tamén como están as cesións de terreos para a obra da subida a Meloxo, en que estado está a cesión de terreos e a obra. E para terminar, sobre a normativa de patinetes, varias cousas. As charlas que se dixeran que iba a haber charlas nos institutos, información e, sobre todo, algo que a xente lle preocupa, sobre todo na zona da Castelao, que é onde máis persoas, sobre todo nenos, polas tardes se acumulan, que está moi ben ter normas, pero alguén terá que facer cumplilas. E pasa tanto cos patinetes polas rúas peatonais como polos coches que pasan a cada 3 minutos pola rúa Castelao de non residentes a velocidades que xa para unha rúa normal xa igual non é a máis propicia, canto máis pola tarde, con nenos xogando por ali, non sei a que estamos esperando, non sei, non volvo a entrar, as normas están moi ben, pero as persoas que teñen que facer cumplilas non se sabe onde están, porque é unha queixa da diario, non se ve unha patrulla da policía local, por ser xa claros, ali en todo o día, que impidan que pasen coches ou os patinetes. E sobre eso, para terminar, queríamos saber se xa hai algunha sanción posta a algún condutor de monopatíns, se se sabe xa de algunha sanción. Nada máis, gracias. Señor Otero. Ben, nada, quería preguntar por la eliminación do paso de peóns que se fixo en Confín. Temos coñecemento de que era un pouco perigoso para a parada que había ali, pero nos parece normal eliminar un paso cando o que sería buscar unha solución para evitar a situación que se daba, non? Agora recibimos queixas dos que baixan, digamos, de escalinatas, que antes atravesaban a praza e automáticamente xa se dirixían ao paso de peóns, agora teñen que atravesar estrada para poder chegar ao primeiro paso de peóns, xa que non hai beira rúas pola zona dende a baixada de escalinatas. A parte disso, entendemos que isto foi fundamentado nun informe de alguén, policía local ou de algún servicio municipal, que temos pedido dende o 21 de marzo e non recibimos información ninguna. Pero, lógicamente, repito, entendemos que tense que estar basando nalgún informe, entendo que debería ser da policía local. Entón, queremos saber os motivos e onde está ese informe, porque non se nos envía. Outras cuestións relativas ao Monte Central. Quería comezar con unha felicitación pola instalación deses elementos que se puxeron nestes últimos semanas. A verdad que engrandece ese espacio que non é Monte Central, que é o Monte Xaquín Álvarez Corbacho, para ser máis exactos, e lógicamente embelece esa zona de tal, pero tamén contrasta un pouco coa situación de como están os elementos que xa figuraban ali, bancos valados destrozados, bancos tapados pola erva, algúns elementos de gimnasia que xa nin se coñecen, non se saben nin para que son, cartelería,
O parque canino está destrozado. E queríamos tamén saber onde está o merendeiro que se aprobou co remanente, que sabemos que figura na ata de Xunta de Goberno conforme se compraron os bancos, entón, porque non atopei por ninguna zona a instalación dese merendeiro, que foi acordado iso co remanente con este grupo municipal. E así que, sobre todo, a reposición dos cartéis. Lamentamos a situación que se dou esta fin de semana co falecemento do burro de Gazán, debido ao incivismo da propia xente a hora de non facer caso das recomendacións que se fan, que é non alimentar os animais que están ali. Pero certo é que tamén agora mesmo é difícil atopar un cartel en pé coas indicacións correctas. Deberíamos sabelo todos, xa é repetitivo, pero certo é que os cartéis agora mesmo lucen pola súa ausencia. Entón, bueno, un pouco explicación ao que piden é que se solucionen o resto dos elementos do parque para que sexa un lugar de disfrute para todos. Por outro lado, hai uns meses comentamos, puxera a funcionar a Diputación unha aplicación que era o Meu Concello, na que os usuarios que se anotaban podían recabar información e incluso notificar o Concello de calquera unha baldosa levantada, unha papelera tirada, unha papelera chea que non me iban a recoller, e incluso o Concello podía indicar, aproveitar esa aplicación para incidencias. Dixérasenos que se iba a poñer en funcionamento, pero vemos que para nada. Aquí non chega notificación, ni siquiera me responderon algunhas cuestións que teño enviado eu. Estamos ollando que concellos como Sanxenxo, Cambados, Vilagarcía están facendo publicidade desta aplicación para que axuda unha a detectar calquera incidencia municipal e outra para notificar os propios veciños con alertas ou noticias importantes, peches de rúa, roturas de tubería e cousas así. Entón, queremos saber por que nos está poñendo a funcionar. Sabemos que se a poñen a funcionar, lógicamente, vai ser bloqueado o primeiro día, porque tal como teñen o pobo, vai a chegar moitísima notificación, entón sabemos que se vai a bloquear, pero, poñan a funcionar porque é un servicio gratuito por parte da Diputación, ao menos está feito, e que pode servir para mellorar o noso concello. Outra das cuestións é relativa ao mercado municipal. Pasada semana recomendábamos, nin siquiera criticábamos, senón pedíamos que se acolleran unha subvención que vivimos que salía da Xunta de Galicia para mellorar o mercado, e achegábasenos que criticábamos sin información, sin pedir tal, sin saber, sin antes preguntar e tal. Non sei, eu estou canso de pedir documentación pola sede electrónica do Concello, polo registro municipal. Temos unha información, pedido unha información sobre o número de bancadas que existe no mercado dentro do 4 de setembro, a día de hoxe non se nos notificou, e temos pedida dentro do 21 de marzo, xa vai unha semana, tamén a suposta subvención solicitada, que xa vimos que sí, que está en Xunta de Goberno, que nos chegou esta semana a Xunta de Goberno, donde entonces pedimos a información sobre esa subvención, esa memoria, etc. Tamén sigo agardando. Entón, é difícil que nós poidamos informarnos de como está actuando este Concello cando o Concello ni siquiera responde ás preguntas que se fan. Xa non digo que nos informen anteriormente, senón non informan nin cando se pregunta. Co cual, complicado que este grupo poida facer o seu traballo se non se lle facilitan a documentación necesaria para poder facelo. Co cual, por favor, a documentación que temos solicitada, así como as numerosas, seguramente no vindeiro pleno traía un listado con todas as solicitudes que levamos dentro do 2000, non sei se 19 xa ou dende que estou do concelleiro, que ainda a día de hoxe sigo agardando por elas. Facilítenos a documentación para poder facer o noso traballo. E por último, para rematar, gustaríanos saber se ten intención de prorrogar os orzamentos ou sacar os orzamentos para este ano, basicamente para poñernos a traballar para facer peticións. Nada máis. Moitas gracias, señora Otero. Sí, vale. Convocatoria das subvencións de deportes a clubes, mañan xa entramos en abril, e tamén están sin cobrar parte das subvencións do ano pasado, máis actividade e non sei se algo máis.
Entón, si se lle pode dar un pouco de agilidade a estas cousas. Despois, o dos marcadores dos campos de fútbol, creo que hai tempo que xa están, pero non están postos. Non sei se hai unha fecha, digo, porque as temporadas xa casi están a rematar. Entón xa... Despois, non sei se isto ten que salir a concurso o tema das brigadas de limpeza, igual que o tema dos socorristas. Creo que xa habíamos falado aquí en un pleno de sacar un concurso a varios anos ou algo así para non estar todos os anos facendo o mesmo, digo, para que non nos pille despois que en pleno junio, julio ainda estamos facendo as pruebas de selección dos socorristas, Despois, non sei se xa se repararon, porque hai un tempo me informaron que había como 3 farolas fundidas no parque de Confín, a entrada como de Beiramar hacia aquí. Entón non sei se xa se susanou, senón que había 3 farolas fundidas. E na subida a Meloxo, xusto enfrente onde estuveron asfaltando outro día, hai como un cable pelado que está colgado na acera. Non sei se ten algunha tensión ou algo, pero está... Vale, digo, porque está tocando na acera, entón, claro. E pola miña parte, nada máis. Gracias. Moitas gracias, señor Noia. Ben, eu quería empezar por unha cuestión básica, que é o tema este dos pasos da pintura dos pasos de peóns, que se pintaron unha serie deles, pero un dos máis importantes ou unha das zonas máis importantes en tráfico de persoas e de coches, que é o cruce da Avenida Portugal con Luís Amestre, aí non se pintaron. É máis, hai un que xa prácticamente está desaparecido. Xa casi é que nin se ve, que é o que entra dentro da Avenida Portugal. Eu creo que ese debería ser unha prioridade. Ben, hai un camiño que vai a Cabreira, ali na Toxa, que puxeron un valado de tal forma que hai que baixar á praia para continuar. Antes había un camiño pegado, hai que ir con certo cuidado porque está o campo de golf, entramos dentro, non entramos dentro, mas ben o campo de golf está, a lei de costas, di que hai 1 metro, 1,5 metros de camiño de paso que ten que haber para chegar á praia ou a calquer outro lugar, non? Aí puxeron unha valla e puxeron un cartel que advirte de que hai un campo de golf, cuidado, campo de golf, non acceder. Bueno, eu creo que o de non acceder, máis ben teria que ser cuidado coas bolas ou cuidado que hai un campo de golf, pero o acceso sin perxudicar a xente que está a xogar, pero sí que debe ser un acceso a unha illa, un illote que sigue sendo de todos, non? Ben, dito isto, a veciñanza da Graña, Vía, Caldelas e Ardia fixeronnos unhas propostas. Faláronos de xestionar uns badéns ou algún sistema de regulación de tráfico similar na rúa Xoán 23. Sei que aquí a Xunta ten algo que decir, mas falamos de xestionar e solicitar para conseguir. No camiño vello de Ardia, o que transcurre por detrás, á altura do gimnasio, cando hai un coche, ten que facer un xiro de casi 360 grados. A veces aí aparcan os coches para o gimnasio e tal, para un gimnasio que hai aí cerca. Non estamos dicindo que se lle impida o uso do aparcamento do gimnasio, ni moito menos, pero sí que se poña aí unha sinal, tal e como xa solicitaron veciños no Concello, co fin de poder dar voltas e non estar de poder dar ben o xiro e non estar a dar voltas facendo maniobras que non veñen ao caso. Sinalizar o parque infantil das Besadas. Non hai ningún tipo de sinalización que indique que ali hai un parque infantil. E mellorar esa iluminación dese parque, que é bastante pobre, bastante deficiente. Aparte de que hai unha farola das 4 que hai, creo que son 4, das 4 que hai unha farola que está tumbada, leva tempo así, leva moito tempo. Por outro lado, a veces nin se encende esa iluminación. O sea, ir ás Besadas
Outro día, cando é de noite, esa iluminación dese parque está apagada. Non sei se é un problema de tipo técnico ou que, porque LED creo que son LED. Eu creo que as vexo que son luces LED, por tanto, por consumo non debería ser. Dixeron os veciños tamén que plantar árbores, se se pudera plantar árbores para darlle sombra a ese parque, porque certamente está nun lugar que no verán malla o sol, non? Na Graña parece ser que se prometeron plans para a actualización de servicios no lugar da Graña. Deben estar nun caixón porque ese barrio parece ser que non chegaron nunca. Non hai rede de recollida de pluviais e o lixo recóllese 3 días á semana. Ademais, o alumado público tamén é deficiente. Necesítase concretar unha regulación de aparcamentos nesa zona, nese lugar, coa fin de garantir o paso dunha ambulancia polos rueiros. A maiores, comentáronnos que usen un estudio de plagas para a aniquilación de ratas e cucarachas, máis ou menos en todo ese rueiro. Eu quero decir que non solamente nese rueiro, creo que no mismo Borreiros, na mesma Luisa Mestre e Borreiros, vense algunha rata de vez en cando saindo dunha alcantarilla que parecen conexos, non? Como se dicía naquela. Hai unhas fochancas, ademais, alrededor do grupo escolar de Ardia, que levan sen tapar, na zona que está entrando no colexio a man esquerda, unha zona onde agora estaba aparcado un camión grande, estaba asfaltada esa zona, ou semi-asfaltada, non sei que se lle pode chamar, cando chove é bastante, en fin, que está moi mal, que hai que tapar esas fochancas. Estas actuacións non son tampouco, deberían entrar na lógica do mantemento normal dun concello moderno e que adecue os barrios ás persoas. Con eso creo que me quedo hasta aquí. Por suposto, as do mes pasado podían entrar perfectamente. Gracias. Sí, gracias. Señor Leiva. Sí. Bueno, gracias. Eu teño unhas cuantas preguntas. Quería preguntarlle polo Peixón se xa foi a Costas, se temos informe de Costas ou non. Non sei se podemos preguntar, como nos abstuvemos. Si me podría contestar eso. Tamén lle quería preguntar se por fin, porque saleu precisamente a colación desa moción, a última que expuxemos, como me dixo vostede que Mariluz non era encargada dos temas de contratación, gustaríame saber quen é entón agora, quen leva os temas de contratación, o que nos está levando desde que Mariluz que nos levaba, pois quen era antes e quen é agora. E despois quería preguntarlle polo Son do Mar e os Achasos Rock, porque aí parece que se abriu un procedimento a través dunha comunicación previa e que resolveu a administración local, que resolveron vostedes. A parte da roda de prensa que deu vostede sobre a cuestión, se hai algún acto administrativo, algún tipo de trámite administrativo respecto a eso. E creo que ninguna máis. Gracias. Moitas gracias. Bueno, pídolle aos compañeros e compañeras que queran contestar que pidan a palabra. Señora Couteda. Ai, que está este. Ahora. Boa noite a todos e a todas. Con respecto á Escola de Música, sí que estamos traballando nelo e, de feito, cando remate o curso en xuño, os alumnos se teñen que levar o planning feito para o curso seguinte. O sea que estamos en elo. Sí, a ver. Boas noites a todos.
Contestando a Izquierda Unida, a ordenanza de MVPs, que é a de patinetes, foi aprobada no BOP o 3 de marzo deste mes. Tuvemos que esperar 15 días a exposición pública e ahora mismo estamos repartindo os folletos que xa temos nas mans pola xente que se está parando, está seña repartindo a xente que se para. Demos un plazo dunha semana máis ou menos para, como dixemos aquí, de estar avisando. Non temos fecha onde vamos a empezar, pero prontiño vamos a empezar xa a sancionar. Vale. O PP, os socorristas, que nos collo torno, ano pasado fomos dos primeiros en ter os socorristas, o 15 de xuño empezaron os socorristas no Grove. Este ano, Mari Meis hoxe xa estuvo con este tema e vamos a empezar igual. O 15 de xuño xa van a estar traballando. Moi ben, gracias. Vamos por orden, señor Parada. Boas, en canto á subvención de eventos deportivos, xa estaba todo o trámite feito, está todo o trámite feito, e falta algunha comprobación de intervención con algúns dos clubs. Fai 15 días, é verdade que o Amanecer, que todos os clubs están encima, a Asociación Ornitolóxica tamén, e agardo que esta semana que entra poidan ir á Xunta de Goberno, porque hoxe pola mañá non foron. E os marcadores, encargamos a estrutura, porque, os marcadores son de exterior, entonces encargamos a estrutura aos bastos. Teñen moitísimo traballo, dixéronme que lle dera 15 días, fai 2 meses, e esta semana sei que se puxeron en contacto con Mondo, que foi o proveedor que nos dou, entonces agardamos que entre esta semana e a que ven queden montados. É a verdade que sí, que se acaban as temporadas e os marcadores están aquí desde o Nadal. En canto ás subvencións de 2025, vamos a convocar unha reunión aos clubs, ou cambios de directiva tamén. Hai, por exemplo, o Deportivo Grove non sabían, esta semana estuve con eles, como funciona un pouco o que son as bases, que nós non sacamos as bases directamente, sino que primeiro facemos unha proposta aos clubs por si queren facer algún tipo de cambio. Este ano fixeron cambios conforme a que podía entrar que non, ou que pagan os pais e as nais dos rapaces porque poidan asistir aos adestramentos. Entonces, nada, a principios de maio, vamos deixar pasar a Semana Santa, a principios de maio vamos convocar os clubs para en xuño poder sacar as bases e a ver se desta vez a principios de setembro xa poden justificalas, que cando teño o gasto feito. E creo que con isto estaba. Gracias. Moi ben, gracias. Señora Galiñanes. Boa noite. Que? Yo tengo privilegios. Dille sin querer a un voto. Foi sin querer. Ben, boa noite. Con respecto á limpeza exterior do auditorio, é certo que igual hai que programala máis asiduamente. É unha limpeza que se fai un par de veces ao ano, tanto que a toda a cristalera, porque a entrada é todo cristais, como a zona de cemento propiamente dita, que sí que é certo que este inverno a verdade que choveu moito e hai bastante verdello e hai que darlle. Entonces, nada, ponémonos con elo e tamén pois anunciar que se fai unha limpeza interior de zonas non habituais, pois tamén haberá que limpar asientos que, deberían estar bastante máis limpos, tendo en conta que non se pode comer dentro, pero, algúns necesitan un repaso importante e a zona de pasarelas, de cabina e tal, que non se limpan todas as veces que se usa o auditorio. Entonces, a ver se programamos simultaneamente estas limpezas e a exterior de xeito máis habitual. Moitas grazas. E a parte de arriba? Arriba, por onde entras, eso, perdón. Desculpe, non está no uso da palabra. Xusto, cando se fai o que cortar as ervas, que é diferente cortar a erva a limpar o que é a zona de paso.
Sí, a última vez que se limpou a parte de fora se fixo, pero Estamos en rogos e preguntas, isto non é un debate, Rogos, preguntas. Fixéronse, contestamos. Tomamos e xa. nota. Gracias. Veña. Señora Outeda. Aí. Estas cousas son sensibles. Buah. Son sensibles, Ahora non sí. a mí. No, era para contestarlle ao señor Otero de Izquierda Unida, que me sorprende porque eu non teño constancia desa solicitud das bancadas da plaza. Normalmente suelo contestar moi rápido en esa cuestión. Se me parece ben, me pode volver a enviar ou mañá mismo intento pasarlle o tema das bancadas e os espacios que están ocupados da plaza. Non hai ninguna intención de ocultar, senón que non recibín esa información. E no tema de señor Nolla polo Parque das Besadas, de poñer un cartel que informe donde hai un parque das Besadas, bueno, a ver, nos parques todos que temos do Grove non hai ningún que informe que ali hai un parque. Normalmente se sabe xa polos usuarios e os veciños da zona onde están os parques, pero bueno, estudiaremos o tema. E o tema dos árboles, si hai ao largo da acera, hai os árboles que están colocados cara a beira-mar, non sei se eso será factible ou non, pero bueno, o temos en conta e estudiarei o tema, vale? Moi ben, moitas gracias, señora Domínguez. Hola, boas noites a todas e a todos. Espera, baja. Dale, por favor. Sí, está. Vale, xa se paga. Veña, siga. Bueno, vou empezar por as preguntas de Esquerda Unida. A cesión de terreo sobre a subida a Meloxo xa foi enviada á Diputación toda a documentación. Había como 4, creo recordar que lembrar que había 4 veciños que non quixeron firmar e outros 2 que non demos achado os propietarios porque estaban, ainda que o catastro está en nombre de uns, estuvemos preguntando, a verdade que meses, e xa mandamos todo para que a Diputación pois faga o expediente de expropiación. Con respecto á eliminación do paso de peóns de Confín, eu xa me dixera o seu compañeiro, o señor Meis, que me chamou por teléfono, é un paso que xa cando se fixo o desdobre de Beira-Mar se creou un pouco elevado pola seguridade, así estaba no proxecto e había que anular ese, o que pasa que, bueno, pois, como ao final se xubilou o pintor e temos bastantes problemas cos operarios que manejaban a máquina dos pintados, pois agora borrámolo por a seguridade porque houve xa varios amagos de accidentes moi graves ali porque a xente, pois, a veces aparcan furgonetas grandes e se sale igual que cos coches e é moi inseguro para todo, tanto sobre todo para os nenos que van xustamente a donde para o autobús. Entonces eso é peligrosísimo. E o ingeniero, e bueno, tamén comentado co arquitecta municipal, veían que había que borrar eso. Ahora estamos pendientes de pintar ao longo desas escalinatas de Confín hasta outra acera. De feito, había ali unhas macetas que eran precisamente para eso, para cubrir un pouco a seguridade dos viandantes, pero bueno, mandaronse quitar porque a xente quere aparcar o coche. Entonces, todo non é compatible. Ahora vamos a pintar un cebreado ali para que se vexa que é para tratar de enlazar as escalinatas coa rúa seguinte. E ali xa hai un paso de peatóns para continuar co elevado. Sabemos que é moi fácil e que todos tendemos a eso, non? Somos humanos e tendemos a ir ao sitio máis cerca, pero temos que primar por encima de todo a seguridade dos nenos e do resto da cidadanía. Con respecto ao merendero que se fixo no Monte Central, está desde finais do ano pasado e ademais está nun lugar privilexiado con unhas vistas ás rías impresionantes. Pero bueno,
Vostede que ten nenos pequenos debería de saber que o fundamental do Monte Central e de todos os proxectos que se fan, incluso os grobis, non teñen cartelería nin señalización, e é precisamente para eso, igual que se fixo ahora co proxecto das esculturas, para ir hacia unha cidade saudable, que os nenos salgan das casas, das maquinitas, dos teléfonos, e que nos guíen e que busquen. Pois agora vou a indicar que o mirador está entrando pola entrada dos Burros, sube o camiño á esquerda e está ali arriba. Vale. Ali está. Os cartéis dos Burros é verdad que temos que repoñelos e ao mellor facelos como unha chamada de atención, pero bueno, se estaban e era ben grande, pero vamos a darlle unha volta a eso porque seguimos facendo actuacións no Monte Central, están limpando bastante a fondo para logo empezar a reparar un pouco valados e bancos e todo eso. Farolas pendientes de Confín, Carol, penso que xa están arranxadas, a non ser que se volveran a fundir outra vez. O paso de peóns na Avenida de Portugal, a verdade é que sí, que é moi urxente pintar ese, será unha das prioridades, porque, bueno, deixámolo por culpa de que, como hai que facer actuacións nesa rúa, de sellado de algúns baches e todo eso, para evitar que co paso dos camións se manchen e ter que volver a pintalos. Con respecto ao camiño da Cabreira, un valado, xa levarei moitísimos anos, foi unha solicitude do club de golf, e a que Costas do Estado, no seu momento, xa hai moitísimos anos, lle dou permiso. Nos fixemos preguntas, dixeron que tiñan autorización, e nos la enseñaron, e, pois, é o que... Con respecto á mellora da Graña, Vía, Caldela, Sardia, os Badéns, sí, haberá que estudialo coa Xunta, ou senón, vamos a ter que volver aos semáforos ou algo así, porque a verdade é que eu paso por aí a diario moitas veces e a velocidade dos coches é impresionante. Camiño Vello de Ardia, aparcan para o ximnasio, bueno, pois trataremos de dar unha volta e buscar unha solución ao que me pide, e non que logo falo con usted porque non entendi moi ben cal era a demanda. Camiño Vello, sí, que é o que vai paralelo a Xoán 23, ese é o Camiño Vello. Aquí outro tamén é o Camiño Vello hacia a gasolinera, que é o que lle chamamos Camiño Vello. Eu falo do que está paralelo, que hai ali unha escola ali arriba. Non hai nada xa. Eso é as... Bueno, ahora non hai nada, pero había. Sí, pero eso é as caldelas que remata no Camiño local Vello social que hai ali arriba. E o Camiño Vello é o que diante do ximnasio que conecta hasta a gasolinera. O Camiño Vello, aí é onde hai que poñer unha señal. Si, iso falou unha veciña. Que non se pode aparcar, ou unha liña amarilla, ou que Si, sea. iso falou. Para simplemente poder facer o xiro que baixa das caldelas para entrar na carretera na estrada. Porque senón a persona que, se hai un coche aparcado aí, entra esa persona que quere salir, topase que ten que facer maniobras. Mandarei aos servicios de electricidade que lle den un repaso a iluminación, pero, bueno, eu que vivo ali, a iluminación funciona perfectamente hacia o Camiño de Ardia do colexio. É verdad que as canchas non están iluminadas, precisamente porque monopatíns, coches, botellóns e os veciños pedironos, por favor, que deixáramos de iluminar a zona porque causaba de noite bastantes problemas. Bueno, con respecto, bueno,
o tema de ratización, comentarei yo o técnico mañán para que lle den un vistazo por ali a empresa que se dedica a facelo no resto do pobo. Moitísimas gracias. Ben, pois procurarei eu contestar as cuestións que quedaron pendentes e intentarei por orden. Si é certo que teño falado co informático para a aplicación meu concello, a verdade é que temos que organizar un equipo porque, bueno, se se trasladan demandas e despois son difíciles de xestionar por falta de personal ou de recursos, pois o problema agrávase. Pero é unha cuestión que sí que estamos falando e miraremos para ver de poñer en marcha. De feito, a través de Red.es tamén temos outra app que nos ofrece ese mesmo servicio, temos que valorar cal das dúas podría funcionar mellor para que sexa un xeito áxil de comunicación co veciño. Os orzamentos, bueno, pois ahora mesmo temos un problema, estamos falando coa intervención, que é que, como ben saben vostedes, porque xa o vimos falando máis dunha vez, os ingresos dificilmente chegan para cubrir todos os gastos que ten a día de hoxe o Concello do Grove. Seguimos cos mesmos ingresos desde fai 4 anos, pero resulta que nestes 4 anos os costes de gastos en determinadas áreas pois incrementaron moitísimo. Eu sí que lle pedí o encargo a interventora de que nos pudera trasladar un borrador de orzamento, pero é certo que non é fácil de chegar a ese equilibrio que require o orzamento. En todo caso, bueno, en canto teña unha mínima proposta, sí que me podrei en contacto con todos vostedes pois para falalo e poder intentar, ao menos, chegar a alcanzar un acordo para traelo a pleno. O Peixón si se foi e xa se levou a Costas, de feito Costas formalmente non requireu subsanación de algún erro de xeito formal. No fondo van a ter posiblemente esta semana unha reunión os técnicos de Costas daqui da Xefatura Provincial con os técnicos nosos para aclarar algúns puntos do informe anterior de Costas. Eu estuve a semana pasada co xefe provincial de Costas para falar, entre outros temas, do Peixón. Eles se comprometen que, subsanados estes errores, en 2-3 semanas poder enviálo a Madrid. O problema é que en Madrid nos adiantan que a media está entre 4 e 5 meses para ter o informe, cuestión que nos vai a retrasar o traslado do Peixón ao urbanismo da Xunta, pero, bueno, confiamos en que se resolva o antes posible. Respecto ao tax, igual non me expliquei ben. O técnico de administración xeral, que se xubilou, eu dixen que non se adicaba a facer as xestións que aquí se din de habilitar un sistema de envío de mailing ou facer información e auxilio burocrático ás empresas. Ese traballo non facía. Realmente, esa persoa sí que facía todo o traballo de contratación que depende de secretaría e que hoxe en día está realizando unha administrativa que a verdad que con bo esforzo está traballando para sacar adiante pois todo o conxunto de contratacións, tanto as licitacións como os contratos menores que se xestionan a través do Concello do Grove. Respecto ao festival Son do Mar, Sachazo Rock, hai un escrito presentado polos promotores e desde logo non temos ningunha outra resolución. Eu falei con eles, o expliquei tamén no vídeo, creo que as datas que se propoñían non eran compatibles coa situación do Concello do Grove e se lle propuxo outras datas, a iso non contestaron e eu como alcalde tamén trasladei unha pregunta que a min tampouco se me respondeu. Se o ano pasado se fixo onde se fixo, porque este ano non se pode facer ali? E a verdad que nadie me respondeu. Entonces, deixamos de facelo nun espacio privado que, desde logo, o Concello apoiou e con toda a tramitación e queremos pasar a un espacio público que hoxe día é un dos aparcadoiros máis importantes do Grove. Se se quere xerar polémica con isto, se pode xerar todas, pero eu lle traslado aquí, vou non deixar no aire, pero alguén que teña responsabilidade municipal realmente autorizaría no mes de xullo no ponte de Santiago Apóstol o uso de toda a esplanada detrás da lonxa para un festival que ocupaba ese espacio durante 10 días? Cada un que se conteste.
E a segunda pregunta é se o ano pasado se fixo nun espacio que parecía, polos datos que se traslaban na prensa, que foi un éxito total, por que non se repite se fai no mesmo sitio outra vez? A mí ninguén me contestou, nadie me dou unha razón de peso de dicir, no, pois mira, non se fai ali por isto, isto e isto. Se toma unha decisión a nivel de particular, cada un defende os seus intereses, para intentar xa tomar a decisión de trasladalo a un espacio público, por certo, sin contar co Concello do Grove. Bueno, en definitiva, e ademais agora xa está máis que anunciado en outra localidade, non? Por lo tanto, creo que xa non ven nin ten sentido este traslado. E a partir de aí, creo que os meus compañeiros e compañeiras contestaron a todo o demais, e moitas das cuestións son para arranxos en zonas que, desde logo, tomamos nota porque queremos compartir a resolución de todos estes problemas. Non habendo máis puntos que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias.